A primeira destas solicitudes aprobadas foi coa Consellería de Infraestructuras para solicitar a cesión de medio kilómetro da estrada PO 564. A segunda das peticións é ante Costas do Estado, co fin de pedirlle a cesión de parte da parcela dos circos, concretamente 3.364,61 metros cadrados. Para poder utilizala e para poder construir. Solicitamos a concesión de 3.364,41 metros cadrados. E nesta concesión, que tamén ten unha dificultade, xa prevemos as franxas de protección especial duns 3 metros de anchos a cada lado. Quero dicir que é un trámite tamén complexo. E finalmente tamén se aprobou a solicitude ante a Deputación Provincial para a sinatura dun convenio que permita colaborar a ambas administracións locais no financiamento desta actuación. Gustaríame resaltar a tremenda complexidade deste trámite que hoxe iniciamos de forma formal na Xunta de Goberno. Son meses de estudo para buscar diferentes alternativas e para solucionar o que constitúe un verdadeiro quebradeiro de cabeza pola propia complexidade deste tramiño do que falamos. Sendo un tramo moi pequeno, pois implicaba a diferentes administracións e impedía que as solucións que se tomasen pois fosen dun xeito máis rápido. Anabel Gulías dixo esta mañá que este proxecto contará cun orzamento de 100.000 euros pros orzamentos do vindeiro 2018. A concelleira agarda poder resolver toda a tramitación administrativa nun prazo razoable de tempo.